A Micos elixiu Ribeira para conmemorar o Día Mundial da Concienciación do Autismo. Foi un acto que asistiron varios alcaldes e tamén representantes de diferentes concellos da comarca do Barbance-Muros Noia, e que estivo presidido pola conselleira de Política Social, Fabiola García. O acto iniciouse coa lectura dun manifesto a cargo precisamente de dous usuarios da unidade de autismo da asociación, Juan Pombo e Alfonso Pérez. Educación sin discriminación. Chegar a universidade. Recursos económicos na educación especial. Na súa intervención, a titular de Política Social destacou a importancia do acto e o orgullo de poder participar nel, para darlle así visibilidade ao autismo. Temos que continuar concienciando a toda a sociedade en que non todos somos iguais. Todos somos diferentes e non temos que pretender en ningún caso ser completamente iguais, senón que o que temos que loitar é porque as persoas con discapacidade poidan desenvolver o seu propio proxecto de vida independientemente da capacidade que teñan. Na última semana, Micos está a desenvolver unha campaña de Suma en Azul, na que colaboran diversos comercios e concellos da comarca, e que está a resultar todo un éxito, coa que se busca concienciar da importancia de romper as barreiras en torno ás persoas con trastorno de espectro autista, TEA, e lograr así unha sociedade máis accesible para todos.